told me about it, but he didn't tell me that he was a que somos la administración pública, diciendo o que pensades que por onde deben ir os tiros desta celebración, e non só da celebración, como vou comentar agora, senón tamén do feito de ter un espazo permanente e unha programación que poida ter tamén carácter permanente alrededor da figura de Carlos Oza. Por tanto,